Está. Bueno, comenzamos co pleno ordinario do día 29 de xaneiro de 2020. Sabedes que este primeiro grupos políticos cando por la mañana que puse en contacto con eles polo tema de implicar días de luto. Sabedes que o seu falleceu, o xuez de paz titular de Moncia de Verde, que levaba exercendo no cargo de 39 anos, mas con sed de paz titular e autoridade. Entonces, con independencia que faremos nos próximos días na Xunta de Portavoces, neste pleno, o que debemos facer é realmente poñemos de pé, ganamos un minuto de silencio antes de comenzar. Moitas gracias. Bueno, pasamos ao primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede das actas de sesións anteriores, que era a de novembro e a de decembro. Pasamos a votar efectivamente a de 27 de novembro de 2019, para unha cuestión para acta. Pasamos a votar, votos a favor, se aprobase por unanimidade. E a do 17 de decembro de 2019, para unha cuestión para acta. Pasamos a votar, votos a favor, pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto do orden do día, que é acordo se procede sobre a adopción de medidas para o cumprimento das condicións para a bonificación do canon de soda. Informe da Comisión de Economía Especial de Control día 27 de xaneiro de 2020 sobre a adopción de medidas para o cumprimento das condicións para a bonificación do canon de soda. Visto que este concede de conformidade con o establecido no apartado 3 bis da disposición adicional 21ª da Lei 11 de 2013, o 26 de decembro do Orzamento Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia por ano 2014, someteu oficialmente que no plazo establecido a bonificación do canon de sodama pola xestión de residuos urbanos, visto que en virtude da resolución da Consellería de Medio Ambiente a 3 de novembro de 15 de xaneiro de 2019 estableceuse e fíxose pública unha bonificación sobre o citado canon por importe do 10% da cantidade que estaba vixente no ano 2018, pasando de 69,83 euros tonelada máis IVA a 62 euros, 62,93 euros tonelada máis IVA. Esta bonificación vincúlase ao cumprimento de dobre requisito básico, procurar unha reducción da xeración de lixo ou fomentar a reciclaxe dos envases lixeiros, conforme ás directrices europeas e ao modelo de economía circular, cara ao que debemos avanzar e trasladar esta rebaixa do canon ao recibo da veciñanza e calidade beneficiaria do servicio. Visto que as tarifas vixentes do órgano fiscal número 12, regulador da taxa por actividade de servicios de actividades e servicios relacionados coa higiene pública, publicada no BOP 245-12 do 26 de decembro, que entrou en vigor no exercicio 2013 sen que ata a data se implementase no IPC do ano natural anterior, como se se reflexa no artículo 13 da mesma, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Adoptar as medidas necesarias que posibiliten trasladar, con efectos económicos, no ano 2020, o importe equivalente á bonificación do 5% do recibo de 2019 ás persoas beneficiarias do servicio, posto que o 5% restante xa queda compensado co incremento do IPC que non se veu aplicado nas tarifas da ordenanza.
A Comisión de Economía Especial de Contas por abstención da PSDG-PSOE e de negar informativamente toda a proposta. Bueno, claro, na comisión outro día, pois ese porción dese 10%, pois, xa nos confirmamos que efectivamente, igual que outros concellos, o IPC que non se subiu, que estaba establecido na ordenanza que se tiene que subir, non se fixo, pois vale como como bonificación, suma un 5%, e o resto, bueno, pois é algo que temos que aplicar relacionado ao recibo de 2019, ao ano 2020, e é unha cuestión que ahora temos, que así nos confirmamos o programa, temos que falar con o noso órgano recaudador, que é a Diputación, pois como materializar ese desconto no recibo dese 5%. Entón, eso teremos nas próximas semanas reunións para ver como o imos facer. Non sei se é algo cuestión. Sí. Bueno, no ano 2014, contentos a todos, primeiro, hai unha suba do 33% do canon que aplican os concellos pola nefasta política do goberno do PP daquele entonces, o señor Rajoy, penalizando as renovables. E agora venimos con unha posible bonificación do 10%, porque vamos a unha comisión informativa, pero desde logo moi informados non salimos. Porque vostede mesmo dixo que, bueno, que non sabía como se podía aplicar, en principio ten un compromiso verbal de alguén que lle di, bueno, vale, pois si aplica este ese 5% de subida que non aplicou nestes anos do IPC, e, bueno, creemos que sí que vai a valer un compromiso verbal que non nos leva a ningún lado, o que non nos asegura nada. Entonces, usted o que ven a facer é aplicar unha subida de impostos con carácter retroactivo. Con eso creo que xa tuvemos bastante co catastrazo, imposto polo señor Montoro, pero que este Concello xa sofreu unha regularización que actualización do catastro con carácter retroactivo. Usted ven a aplicar de 7 anos atrás, porque non o aplicou por haber aplicado. Entonces, nós o que lle decimos é que se quere que votemos a favor desta medida, aplique vostede a rebaixa do 10%. No recibo, porque ademais esa é a condición que nos gama, ou unha delas, hai que repertilo no recibo dos vecinos. Un 10%. Se quere o noso voto a favor, vai a ter que aplicarlo, porque non estamos de acordo ca subida retroactiva de impostos a todos os vecinos, pero que xa tuvemos bastante, insisto, co tema do catastro. E tamén dicirles, a propósito desto, estuve buscando a ordenanza, e resulta que na web, no portal de transparencia, levamos unha página da Diputación que está obsoleta, todavía está colgada no ano 2004, e, bueno, en fin, non é posible ver cal é a taxa que se aplica, donde di eso, que se vai a aplicar unha subida do IPC. Non consegui encontrar. E tamén quería, se me pode aclarar unha pregunta, entón, a bonificación esa aplicaríase este ano, no recibo deste ano, a bonificación. Iso que temos que falar ahora con Diputación para ver como se materializa esa rebaixa un 5%. E po ano, eso po ano seguiría o recibo como está, a subida do 5%. Non, probablemente po ano tamén hai unha rebaixa do 5% igualmente, porque nos prorrogan este ano, 2020, e son bonificación. Despois todo depende dos custos de Sogama, se poden aplicar non esas rebaixas, digamos, aos concellos, os cales nos remiten a aplicar tamén os usuarios. Claro, se Sogama non aplica rebaixas, nós despois non lles aplicamos tampouco os usuarios. Esa é unha cuestión. Entón quedaría con unha subida do 5%, o recibo, dos anos posteriores. Vea, por ahora, o recibo non se subiu nada de 2013 hasta aquí. Non para os argumentos tramposos. É o mesmo recibo, o 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, son exactamente os mesmos recibos. Entón non me digas que se suba. E ora, este ano, non se subirá, se baixará un 5%. Ou vamos a ver como se aplica esa rebaixa, se rebaixa o recibo, se devolven os cartos, se se acumulan dous
e saberemos que a Diputación como organizamos. Portanto, esa é a realidade práctica deste. A partir de aí, se lle cumplen as manos. Non sabemos que vai pasar no ano que ven. Mire, o argumento tramposo é o que aplica vostede. Porque a subida usted está aplicando dun 5% que non aplicou antes. Se hai un argumento trampeiro, é o seu. Bueno, nada máis que decir. Só decir, se quero votar a favor, aplique o 10% que é a condición que consumaba. E nós non nos fiamos dese. Bueno, nos parece que sí, e depois xa veremos. E nada máis. Vale, pois eu tamén, bueno, nós tamén imos a votar en contra, porque é o que decíamos os socialistas, non me parece normal que se non se foi subindo agora o IPC todos os anos se suba agora de golpe o 5% solo para non bonificar aos veciños ese 10%. E ademais, isto de despois falaremos ca Deputación a ver se pode rebaixar este ano ou non. Eu creo que se debería haber preguntado a Deputación antes de traer o pleno, ter as cousas claras e saber realmente se se iba a poder facer a baixada ou non, como se iba a establecer. Pareceme un pouco chapulleiro isto. Entón, nós imos votar en contra. Bueno, tamén claro que vostede votar en contra de unha rebaixa do 5% dese recibo. E tamén, vamos a ver, cando fala de argumentos tramposos, que é a propia ordenanza a que establece que se tiña que haber actualizado os recibos ano tras ano. Se non o fixemos, pues, beneficioso para os veciños, porque non tuvemos que pagar un ano 69, 170, 171, 72, 73, co cal só tuveron un beneficio económico, de acordo? E agora, ese recibo, pues, se quería reducirlo un 10%, de forma efectiva sí se reduce, porque non se sube ese 5%, ou ese 5% que temos que ver subir. De acordo? Pero bueno, cada un ten os argumentos que lle parece, me parece moi legítimo. Entón, despois, Vamos a ver. Usted non aplicou esa subida prevista. Usted sabrá os motivos. Usted está aplicando ahora mesmo unha subida do 5%. É dicir, ven a aplicar o que non aplicou antes o está aplicando agora. Non? E ademais, con un compromiso que non sabemos se nos van a aceptar esa rebaixa do 5%. Xogando, porque a condición que pon é que se aplique o 10%. Entonces, bueno, pois usted, como usted queira, o argumento tramposo é o seu. mire, como Rubaldea, cando tivo a reunión con Sogama, a nivel oficial, e me confirman que vale, é que vale. De acordo? Non vou poñer, se usted quer poñer en duda, as palabras son moi moi ben, non vou poñer en duda, de logo, vale. E o feito, e ella admito, aí sí me voy a meter unha cuestión que dixo mañá. Bueno, pois, efectivamente, que a Diputación tería que haber falado antes, é certo. Bueno, ya tería que haber falado antes. Pero bueno, en este caso vamos a ver como vamos a materializar esa frase. Bueno, creo que antes ya está. Unha pregunta. É dicir, esa baixada do 10%, no caso en que haya algún problema co tema de coa separación e tal, reincorporas, é dicir, podemos perder esa rebaixa do 10%? Esa rebaixa do 10% no campo, podese perder porque a selección do material nunca máis, é dicir, unha baixada. No, a baixada non máis. Sí, É unha baixada. claro, é dicir, o seguinte ano volvemos a ter o 10%. Non. Non, é únicamente este ano. Entón, é unha subida, entón, o que está facendo vostede No, realmente é incrementar ese 5% sin máis. No, para. Este ano prorrogase, este ano 2020, prorrogase tamén sobre esa rebaixa ao Concello tamén do 10%. Si está baseada na porcentaxe de exposición, está justificada por iso. Sí, por temas económicos. Sí. E no 2020, No, eso sí non se sabe. claro, Eso non se sabe. é dicir, o que están facendo xogada é facilitando esos concellos que incrementen, que fagan ese imposto. Sí. Si es que é decir, pero bueno, O debate será, por entenderlo como quieren, as tramposas, porque están facendo é unha individual que non, de película. bueno, pasamos a votar. Votos a favor.
Votos en contra? Pois aproba así con 8 votos a favor do EP, 2 votos en contra do PSOE a PSOE e 2 votos en contra do PP. Vamos ao terceiro punto, que é a aprobación se procede do proxecto modificado de colectores xerais xerais de Vedra Vedra Coruña, incluído no Post-Plus 2019 para o número de concellos. Informe da Comisión de Urbanismo e Plan de 23 de xaneiro sobre a aprobación de plan modificado de colectores xerais de Vedra. O Pleno do Concello Seno Extraordinario Xente celebrado o día 1 de abril de 2019 acordou solicitar a inclusión da obra de colectores xerais de Vedra Post-Plus 2019 para o número de concellos e aprobar o proxecto adaptado polo enxeñero do César del Río Tapis cuyo orzamento ascende a cantidad de 499.485,75 euros. Visto informe de supervisión técnica desfavorable emitido polo Servizo de Asistencia Técnica de Diputación, visto informe técnico emitido polo enxeñero redactor do proxecto sobre as causas da modificación do mesmo, visto o novo proxecto corrixido que inclui as modificacións técnicas propostas pola Diputación que non afectan nin ao seu orzamento nin ao trazado da obra, propónse. Primeiro, aprobar o proxecto modificado de colectores xerais e dar Vedra con un orzamento de 499.435,65 euros. Segundo, dar traslado do presente acordo de Diputación Provincial. Terceiro, legal da Xunta de Goberno Local a aprobación de posibles acordos relativos á aprobación do citado proxecto. A Comisión de Urbanismo e Plans, coa asistencia do PSDG e BNG, infla formalmente o citado proposta. Bueno, isto claro, nós outro día, simplemente, independencia que xa ten todos os permisos e autorizacións, había da Diputación un informe de supervisión emitido por Servicio de Asistencia Técnica ao municipio de Diputación que pedía corrixir algunhas cousiñas do proxecto que non afectaba nin o que era o tipo de depuradora, nin o recorrido, nin o trazado, nin as cuantías, nin nada, non, son moi técnicas. Corrixeuse iso, bueno, o técnico corrixeu o que lle mandaron desde a Diputación, pidieron que se titulara o proxecto modificado nada máis. Unha pregunta. Isto que ainda delegar na Xunta de Goberno, posibles acordos a que se refire? Iso é que, se volva a haber calquer cuestión técnica que xa non esperamos que efectivamente non haxa, e claro, como isto xa efectivamente xa de última hora, e ao mellor piden que haxa calquer modificación aí tal de urgencia, para non ter que convocar un pleno con unha modificación, calquer error que haxa e tal. Entón, debe que este Xunta de Goberno, por xefe, non quita que despois de outro pleno. Nós votaremos a favor, dado que, bueno, sempre apostamos por que se proxera unha vez por todas o saneamento a esta parroquia, neste colexio de referencia do Concello, e porque entendemos que é urxente. Bueno, pois o que vai votar en contra. O que vai votar en contra por varios motivos. Primeiro, porque a EDA non está ben dimensionada. Segundo, porque esta EDA é o resultado de ter anulado a EDA da Ribeira. Terceiro, porque non se consultou aos veciños onde vai estar situada. A EDA vai estar a 70 metros de outra casa, 75 metros de outra casa, 150 metros de outra casa e 200 metros da aldea inteira. Unha auténtica barbaridade. É dicir, basta que pasase por Meira para ver como ule, cando o mantemento defectuoso e ainda sin ser defectuoso cando é verano. Se queren facer aí unha depuradora e queren o noso voto, fan unha depuradora encapsulada. Unha depuradora como que teñen planificada é un delito. Os bienes inmuebles deses veciños se van po carallo, literalmente. Quen quere comprar unha casa a 100 metros de unha depuradora desas características, de medio millón de euros? De acordo, é dicir, teñen un pedazo de problemas. Levamos 2 meses consultándoles e falaron cos vecinos. Na última comisión dixeronos que non era necesario, asumían vostedes o coste. Miren a ver como fan. Se eu son de Bazar, monto un problema con vostedes. O sea, atrévense a poñerme na porta da casa. Vostede poñería unha depuradora a 70 metros da súa casa, ou a do seu irmão, ou a da súa nai. Non, xa lle digo eu que non. Na vida o fai. Pois non queda o que non quere para vostede para os veciños de Bazar. Non vou entrar neste diálogo de sordos. Simplemente vou rechazar de plano todas as cosas que te está diciendo.
creo que te equivocas completamente, pero como sempre digo, o tempo dará o que te dará razón. Teremos tempo de verlo, de observarlo. Ora, que nas túas palabras e regresar, saberemos quen ten ou non ten razón. Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Pois apróbase con 10 votos a favor, 8 do PP e 2 do PSDG a PSOE e 2 votos en contra do BNG. Pasamos ao cuarto punto, que é como se procede sobre a solicitación de ben inmoble en Curso de Arriba, Pedra. Informe da Comisión de Urbanismo e Plan do 27 de xaneiro sobre a desafectación de ben inmoble en Curso de Arriba. Este expediente é instruído para a desafectación de ben do inmoble escrito no inventario principal de bens baixo o código tal emplazado en Curso de Arriba e dele actualmente afecta ao servicio público segundo o inventario principal de bens, sendo pretensión deste Concello modificar a súa cualificación xurídica de ben de dominio público a ben de carácter patrimonial, considerando que o expresado inmoble non cumpre xa a súa finalidade pública a que foi destinado e que debido á súa situación considerase máis aceitada a súa cualificación como ben patrimonial, considerando que no expediente queden acreditarse a legalidade e continuidade da desafectación proposta e que se sigou o procedimento señalado no artículo 8 do Regulamento de Bens das Entidades Locais, constando os informes técnicos xurídicos, proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Aprobar provisionalmente a desafectación do ben inmoble emplazado por Curso de Arriba descrito no inventario principal de bens, modificando a súa calificación de ben de dominio público a ben de carácter patrimonial. Segundo, expoñer ao público expediente no que denuncia da provincia no tabuleiro de anuncio do Concello durante o prazo dun mes para que os interesados acheguen as alegacións que estimen oportunas. No caso de non achegarse ninguna, elevarase o acordo a definitivo. Terceiro, cando o presente acordo sexa definitivo, deberá realizarse o acto de recepción formal do ben inmoble que teña sido desafectado, de conformidade con o artículo 8.3 do Regulamento de Bens. Cuarto, facultarse ao alcalde para que suscriba o documento que sexa preciso en orden a solicitar o acordo. A Comisión Informativa de Urbanismo informa referente a cidade proposta con a excepción de PSDG, PSOE e BNG. Unha cuestión. Pasamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois apróbase con 10 votos a favor, 8 do PP, 2 do BNG e 2 abstencións do PSDG. Pasamos ao quinto punto, que é a acordo de se procede sobre a creación da Asociación Camiños hacia Nós e os seus estatutos. Informe da Comisión de Asuntos Xerais do Medio Ambiente. Creación da Asociación Camiños Xeración Nós e os seus estatutos. Dase conta da acta fundacional da Asociación Camiños Xeración Nós e dos seus estatutos que ten como ámbito territorial no que desenvolverá as súas actividades Ourense, Amoedo, Masilo, Traballiño, Irixo, Larinxe e a da Estrada Vedra do Quixón, tendo o seu domicilio social no concello de Uirixo. Os seus fins principais son a regulación e promoción do camiño Xeración Nós, vertebrar e constituir un foro de debate continuo sobre as accións de conservación e promoción do camiño, sensibilizar as administracións públicas canalizando as demandas co obxecto de utilizar o aproveitamento dos recursos da zona, ser centro de todo e distribuidor de toda a información relativa ao camiño, posibilitar entre as asociacións e outros interesados o intercambio de experiencias e metodoloxías de desenvolvemento, conservación e promoción do camiño, potenciar, revalorizar e preservar os recursos naturais, culturais, históricos e de peregrinación a Santiago de Compostela, sétimo, articular unha dinámica de participación que facilite o seguimento da promoción do camiño. A Comisión de Asuntos Xerais, con a excepción do PSDG, PSOE, informa formalmente a adhesión aceptada a selección dos seus estatutos. Bueno, tal como informamos outro día na Comisión, bueno, dentro da Ría da Prata, a intención é que parte dos concellos, fundamentalmente de Irixo e Carballiño, facer unha variante máis cultural dese camiño, desde Ourense hasta Santiago, pero polo trazado que fixo somente no 96 a Xeración Nós. O cal nos parece unha idea magnífica,
Nós, como sempre, moita veta por camiño, pois, se procedemos, creo que ventilados nestas cuestións. Aquí se fala de quen son os concellos, por onde pasa todo esta variante, este camiño. Como asesores, non comentei outro día, pois se pode decir aquí, van a estar as fundacións vinculadas a xeracións, neste caso a Doutor Pedrallo, a Diosa Vieques de Risco, vai estar, bueno, saber que a Diputación de Ourense e a Consellería de Cultura tamén, non? Bueno, creo que é unha cuestión positiva para o Concello, igual que estamos en outras eleccións, en outros camiños, en fin, eu solicito o apoio do Pleno a estes estatutos, a incorporarnos, e ademais, bueno, o resto de concellos, a última reunión que tuvemos, pois, queren que se provea de ver a Secretaría desta reunión, tamén, pois, un orgullo para nós. Entón, Tenemos simplemente que tamén é positivo para o Concello e para todos os concellos por que pasan, nos vamos a tratar, evidentemente. Nós queríamos revisar os estatutos que nos mandaron, pedimos na comisión. A mí se fala. A mí sí. Sí, Pero non sei que destinatarios hai. a mí non, bueno, Y luego a que correo A ver, Mandaron, a ver se mandaron os portavoces. a este portavoz, a mí mandaron Pois, tú que estás platicado, se mandaron as 13 tiña que haber mandado. aquí con poses tamén, pero Pois entonces, Pero mandáronche vamos aos portavoces. es que no sé si has hecho una interacción de hoxe para onde, quiero decir que sí, bueno, despois, bueno, a mí parece tamén moi interesante e quería saber se hai xa que a creación do camiño xeracional, fixestes algún estudo sobre cantos visitantes pode ter, ou ahora, vamos a ver ahora mismo, como comisión de la comisión, desde parte un pouco deses concellos de Ourense e do centro, a raíz de experiencias de outros camiños, despois todo está sin facer, por decirlo maneira, pero o primeiro paso é facer esa asociación de municipios que digamos que sea interlocutora para facer todos os traballos que actuacións hai que facer, de investigación, canta xente pode pasar por aquí, etc. O que che podo decir é que, home, por hora potencialmente, mínimo xa entre 10.000 e 15.000 o ano, porque xa son os que pasan normalmente pola vía da planta. Por isto non deixa de ser unha variante, como digo, cultural, como a de Padre Sarmiento no camiño portugués. Entón, nese aspecto, creo, sempre digo, desde logo, para nos é moi interesante, moito máis para estes concellos de Ourense, porque tamén desvíase un pouquinho. Aquí, quizá, a maior desviación que pode ter, e que é interesante, é que hai que subir os objetivos sacros, porque, de feito, naquela presentación da Asociación do ano 26, acabaron subindo a pico sacro, depois non sei se foi no 27, cando volveu a unir ali un castelado, non sei se foi no 26 ou no 27, pero, en fin, creo que é unha cuestión, digamos, económicamente non é unha cuestión tan nova, non sei se a cuota é 500 euros anuales, sí, non é un tema, creo que é un bo foro de debate entre os concellos e de traballo e os estatutos son similares porque xa aprobamos o Miñato Regueiro tamén, e son, se non son exactamente iguales, son moi similares. É o alcalde de Brixo. Pero, bueno, eu, polo que podemos falar, realmente é unha cousa entre o Carballiño, foi un dos que máis vin que lle interesaba o tema, impulsou e traballou, e foi incluso foi o Carballiño que propuso a todos que por alcalde de Brixo o presidente, quizá por é bastante céntrico para todos os concellos. O de Carballiño, sí, para os primeiros. Bueno, pois pasamos a votar. Votos a favor. Pois aprobase.
Pasamos ao sexto punto. Acorde se procede sobre moción do Grupo Inicial da Unidade para coñer freo a migración. Informe da Comisión de Asuntos Sociais de 2017 sobre a moción do Grupo Municipal de Negá para a Comisión de Migración Galega. A secuencia da moción na que se expón que a inmigración é un drama non só persoal, sino tamén social e nacional, que provoca desalegramento de familias rotas e tamén a desertización económica e a pérdida do horizonte do futuro dun país. Según datos do IGE, nos últimos 10 anos, 2008-2017, emigraron de Galicia 216.413 persoas, con idades comprendidas entre os 16 e 54 anos, idades que se concentran a maior parte das persoas demandantes de emprego, e se a mediados do século XIX a población galega representaba o 11,5% da población total do Estado español, e a súa densidade de población duplicaba a media estatal, no ano 2018 era só do 5,74% e a densidade situouse por primeira vez por debaixo da media. A condición periférica subordinada da nosa economía é a destrucción de parte importante da nosa base productiva, a precariedade do emprego e a ausencia de políticas ambiciosas de igualdade e fomento da conciliación están na base do devalo demográfico do país e o aumento da emigración. Por todo iso, instan a adoptar os seguintes acordos. Dirixirse ao Parlamento de Galicia para que tome en consideración a emigración como un drama social internacional, concibe este problema como unha emerxencia nacional e otorgue prioridades ás políticas que ataquen as súas causas, instando a Xunta de Galicia a impulsar políticas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e creen unhas condicións para favorecer o retorno das nosas persoas emigradas. Segundo, instar ao Parlamento de Galicia a constituir no seu seo unha ponencia sobre a migración galega co obxecto de que no prazo máximo de 5 meses estudia e propoña as medidas e políticas necesarias para rematar con este drama que, ao longo da historia, é actualmente golpea ao povo galego. Deben ser eixos destas políticas a defensa da base productiva do país e dunha economía autocentrada que mobilice os nosos recursos para xerar emprego e riqueza, a creación de emprego digno de calidade, o desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e favorecen a conciliación da vida laboral e familiar. Terceiro, o compromiso deste goberno municipal cos políticas que promovan e lle den forza aos sectores estratégicos e ao tecido industrial galego, nomeadamente o agrogandeiro, forestal, enerxético e gastístico. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, coa abstención do PP, foi favorablemente aceptada a moción. Como Giovanna. Sí, vou dicir, bueno, esta é unha proposta de moción que se nos presenta desde unha plataforma chamada Vía Galega, que non é nosa, atribuímos a ela, que Vía Galega forma na 40 colectivos sociais, presentouse en todos os concellos de Galicia por unha, ou directamente por eles ou presentada dende o BNG. Basicamente para darlle voz a todas esas persoas. Ademais, a miña xeración en particular é das que máis afecta, que son as persoas que se teñen que ir e que queren regresar, pero non teñen traballo aquí porque o tecido non é suficiente, non recolle a todas esas persoas galegas. Temos que ver tamén que este ano baixamos dos 2.700.000 habitantes, que perdemos habitantes, sobre todo no rural, e creo que tanto desde o Parlamento galego como desde os concellos temos que ser conscientes disso e intentar traballar todos a unha para revertilo. E por iso esta moción. Bueno, para nós esta moción forma parte dunha política de partido que evidentemente é un partido, ainda que consideramos a súa legitimidade e mesmo saben que nos consideramos importante e positivo a diversidade de políticas, que haxa diversidade de pensamento, a diversidade de plantexamentos que son os que enriquecen os debates.
por eso tamén non nos rexeitamos na comisión, porque viñera a pleno, que é soberano e se debata, nós non podemos estar de acordo. Non estamos de acordo co seu posicionamento, porque recolle aquí. E, como ben dixetes, a moción forma parte dunha campaña dunha plataforma social, onde está a BNG e outras organizacións nacionalistas e demais, bueno, é moi legítimo. Evidentemente, xa non coincidimos con esa campaña, porque a campaña da que forma parte a moción con non emigramos, expulsamos, e sinceramente creemos que ningún Estado democrático moderno expulsa a súa poboación. Podemos entrar logo no debate de si, bueno, outro tipo de políticas, que seguramente as súas non coincidirán cas nosas, ou ás veces sí, pero desde logo expulsar non nos consta, e menos o Estado español e menos o noso país Galicia. Entón, eso non podemos estar de acordo. Despois, a visión, evidentemente, que temos da situación e das políticas que se están a propoñer desde a Xunta de Galicia, lóxicamente, define moito do seu grupo, en canto a modelo territorial, en canto a políticas e demais. Aquí falase moito de algo central, de cousas que teñen que ver ca plataforma e tal, que foi impulsora, que falaba, bueno, algo deixa entrever da autodeterminación e cousas así que evidentemente nós aí non estamos de acordo. Por outra parte, os datos que ten a moción tampouco os compartimos. Agora, se quere, entramos neles. Eu aí hai unha serie de datos caducados, incluso unha visión un pouco xa máis propia de outra época, de alguna cousa, ou al menos como nos lo entendemos. E por último, decir que a nivel municipal, que realmente a nosa competencia, porque isto trascende máis a outro tipo de política xa de outros ámbitos, incluso que teñen que ver co reparto de competencias, territorio e demais. A nosa competencia a nivel municipal xa estamos, ou así estamos intentando promover políticas que potencien o desenvolvemento social, económico, productivo e cultural que fagan do noso concello un bo territorio para o goberno. Iso podemos garantizar, evidentemente podemos estar máis ou menos de acordo, pero que está no noso objetivo e nas nosas ansias todos os días. O sea, que o compromiso, que é unha das cousas que poñen aí dentro do concello, eu creo que xo hai, e políticas sociales que tamén piden que favorecen, que aseguren a igualdade e favorecen a conciliación, tamén estamos a traballar, saben vostedes, dentro, evidentemente, das posibilidades que ten e recursos que ten este concello. Por eso, o noso sentido de voto non vai ser a favor. Si é verdade que ao mellor na moción presentada por Vía Galega se fala desas cousas, eu a verdade modifiquei un pouco para que fose o máis sinxela e o máis clara posible no que para min é o central, que é que se fagan políticas para que se revirta esa situación. Ademais, fenme gracia isto de si nós estamos traballando cando se veu claramente que no último ano neste concello se perderon 20 empresas. E vese claramente, hai uns estudos, tal. Entonces, non sei como se pode traballar cando se perde traballo e perde-se poboación revertindo ese tema, pero bueno. Bueno, eu tamén estou un pouco sorprendida porque teño diante a moción, pero non vexo autodeterminación aquí en ningún lado. Non sei, vostedes de que moción falan. Eu non... É bastante, bueno, aséptica. A verdade non contrastei os datos que di, os datos da población, de que non o contrastei, pero o que sí temos claro desde o noso grupo é que de Galicia, non só Galicia, pero Galicia especialmente, ten un grave problema que ven arrastrando xa de séculos pasados, pois de migración por non encontrar aquí salida
a un futuro pois, laboral. Desde logo, quen ten que facer políticas e quen ten competencias, moitas delas, para evitar e revertir esta situación, é pois, o goberno da comunidade autónoma, que é a Xunta de Galicia, neste momento en mans do PP. Vostede, desde este Concello, pois se loita porque se fai o posible, nós, como se non fora cousa nosa, como se nós non formáramos parte desta comunidade autónoma e non tuviéramos xente que ten que salir do Concello para buscarse a vida, non? E do país, incluso, non? Entonces, non entendemos a súa negativa. Nós, desde logo, estamos de acordo que todo empuxe ou petición de unha implicación dunha administración superior a nosa neste problema, pois debe de ser realizado. Fala vostede de que desde este Concello se fan as políticas, sempre se traballa para, bueno, desde o seu ámbito. Mire, ahora lle digo. O compromiso desde o goberno municipal con políticas que promovan e lle den forzos sectores estratégicos e o tecido industrial galego, nomeadamente o agrogandeiro, forestal e enerxético das TIC. Vou recordar aquí a súa negativa que, por certo, xa lle anuncio que vamos a volver a traer unha moción deste tipo, cando ustedes se negaron a bonificar o 95% do IBI as explotacións gandeiras, agrícolas e forestales. Se negaron, só aceptaron que se aplicara nas que estaban en solo agrícola, contravindo todo o que decía o Parlamento de Galicia, que nese ámbito sí estaba traballando polo sector primario, tanto do seu grupo como do BNG, todos os grupos. Instaban os concellos a que aplicaran esa bonificación en calquer tipo de solo. Ustedes se negaron. Ese é un apunte solo do que ustedes se implican e polo que ustedes traballan polo sector primario. E un último apunte. Eu xa fai uns anos, cando na anterior legislatura en Portugal, cando entrou un goberno de esquerdas, que todos auguraban unha catástrofe, bueno, pois puxeron en marcha políticas para o retorno de talento que se había tamén ido do país co tema da crisis. E desde logo que foi un éxito. Foi un éxito. Puxeron políticas en práctica, non sei cales foron, pero que sei que foi un éxito. E que ustedes se neguen a que, non sei, é bastante aséptica isto, pois, bueno, non entendo, pero agora nós non vamos a votar a favor. Hai unha cosa que sí que non todo o discurso de monólogos, todo está moi ben, pero hai unha cosa que sí que non. Iso de las aventuras, con iso de non miramos estes anos, que levan ustedes 40 anos neste país. Teñas en conta, os meus irmãos todos están emigrados, eu emigré casi por unha inducción política. Todos temos aquí irmãos ou fillos que están todos emigrados. Iso non pasa en outras comunidades autónomas. É unha cuestión endémica de esta. É dicir, algo terán que ver ustedes, algo terán que ver. Non sei, se cada é un designio divino que nos toca. Pero aquí, a pouco que calquera dos seus fillos estude, e me consta que algún de vos está con fillos fora, se largan de aquí, porque este país non dá para nada. E algo terá que ver os que gobernaron 40 anos. Todo o demais, o seu discurso, perfecto. E todo o demais, e todo o que nos conta, que o seu traballo endemoniado para que non marchen empresas veciños está moi ben para o papel cuchero. E a realidade, os datos do INE diren todo o contrario. E esa é a realidade. E máis algo, sigan salindo nas portadas dos xornais, que dá para iso. Bueno, evidentemente temos visión diferente. Primeiro, gostaríame que nos pasase unha relación das 20 empresas que marcharon a ter constancia desas 20 empresas. Evidentemente, como digo, nos vemos unha situación diferente. Evidentemente, aquí o PSOE fala dos portugueses, a realidade é que cada vez ves máis portugueses en España, traballando, non debe ser tan boa situación, a realidade é que é un tema moi complexo,
retorno foron mellorando. Evidentemente que hai unha oportunidade para tratar de que as políticas novas que se están iniciando para retornar, para impulsar ese salto demográfico que vai en detrimento, que é un problema serio que afecta a todo o Estado, iso é certo. Pero, desde logo, nos, esa visión que vostedes manteñen, dicir, mire, a mí que me fala as fogo da familia, eu creo que aquí todas as familias foron, nese dato incluso te contradiría, porque transferidas creo que tuvemos a todos a familias na migración, non? Foron moitos afortunadamente desde hai uns anos retornaron. Entonces non quere decir que a situación estivo llantes, estuveron todo feitos, que a situación fora o permitise, evidentemente todos deseamos unha situación mellor, non? Pero, bueno, eu creo que isto é outro posicionamento, outra historia no momento que estamos, evidentemente que ninguén se escapa, non é unha electoral, e son cuestións que venen de partido, e, bueno, vostedes da vosa posición, e tedes todo o dereito do mundo a opinar, a criticar, dar a visión, que máis que legítimo, evidentemente, non a compartimos, por eso non podemos votar. En Portugal o que se ven son arquitectos, son médicos, son enxeñeiros, enfermeiras, españoles traballando ali, pero a patadas. Se non podes traballar no país, iso é a patadas. É dicir, toda a xente cualificada que formamos aquí se levan a Portugal, porque aquí, 40 anos despois de vostedes, non poden traballar. Esa é a realidade. E o demais son inventivas. E sobre o déficit poblacional que temos en Pontevedra, sí que hai un problema a nivel do Estado, pero a realidade é que Teo, Queixón, Santiago, Ames e León crecen en habitantes, e Vedra non. Esa é a realidade. O demais, cónteme millones. Só un dato. Contando os 8 anos de goberno deste equipo de goberno, Boqueixón baixou máis de 200 habitantes. Vedra, Boqueixón 5 habitantes. Por certo, concellos todos que aparentemente crecen nun modelo urbanístico que creo que vostede rechaza, porque crecen en zonas eminentemente urbanas, de pisos, falando en plano. Pero bueno, ese é un debate que non está, de acordo. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Bueno, pois recházase con 8 votos en contra do PP, 4 votos a favor do PSOE e 2 do Venegas. Vamos ao sétimo punto da entrega e corre-se proceso de moción do Grupo Municipal PSOE pola elevada carga financiera que asumen os concellos nos seus orzamentos para a competencia propia do Servicio de Axuda Laboral. Informe da Comisión de Museo de 27 de xaneiro de moción do Grupo Municipal PSOE pola elevada carga financiera que asumen os concellos nos seus orzamentos para a competencia propia do Servicio de Axuda Laboral. Es contra a moción na que expone que os concellos están a asumir cada vez máis competencias impropias que deben asumir as outras administracións, como é o caso do Servicio de Axuda Foral, que está a supoñer unha carga financiera ás veces inasumible para os orzamentos locais, pois no noso caso supón case a cuarta parte do gasto de exercicio financiero. A Xunta de Galicia non chega dentro do ano 2008 9 a 20 euros hora, ao máximo, sin levar a cabo ninguna actualización, achegando outras administracións como é o caso da Diputación Provincial 12 euros hora, porque os concellos vense na obriga de actualizar as licitacións para a actuación dos servicios que contemplan precios de ata 16 euros hora ou case 23 euros hora, xa que nos últimos anos os salarios incrementáronse e os convenios modificáronse. Este incremento do precio hora redunda nunha xusta mellora das precarias condicións contractuais que sofren as traballadoras e unha mellora das prestacións ás persoas usuarias do servicio. Por todo iso, propónse ao Pleno instar, primeiro, a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a asumir o custo dunha competencia que lle é propia
ou, cando menos, dotar aos concellos das cantidades orzamentarias suficientes para facerlle fronte, chegando como mínimo á aportación que fai a Deputación da Coruña. Segundo, a Xunta de Galicia a negociar e aprobar cos concellos a través da FECAM nos primeiros 4 meses do ano 2020 un sistema de financiación xusto e acordo coas condicións laborais do ano 2020 para que lle permita ao Concello manter a mellora do servicio de atención á dependencia e á axuda no fogar. O BNG que se engade un punto adicional solicitando a tramitación do traballo dos empregados e empregadas por ser un traballo especializado, pero agora votarán a favor. A Comisión de Asuntos Xerais, a abstención do PP, foron favorablemente aceptada a moción. Bueno, como falamos outro día na comisión, deste tema temos falado aquí, xa na legislatura pasada, e, pois non houve cambios, sigue sin haber cambios. Por iso nos parece máis que oportuno xa que chega o momento de que estamos falando que desde o ano 2008 se leva prácticamente 12 anos pagando financiando a Xunta de Galicia este servicio con 9,70 hora. Isto, en fin, creemos que vai sendo hora xa de que se actualicen os precios, porque como comentábamos, aumentamos as horas de dependencia. Iso a todos nos gusta, non? Pero claro, quen asume gran parte dese gasto, ou unha gran parte, somos os concellos, porque ao final temos que completar eses 9,70 hora, porque, pois hoy aquí, menos de 16, non se encontran empresas que presten ese servicio, non? Entón, nos obriga aos concellos a seguir aportando unha competencia que non é nosa e creemos que vai sendo hora de que as administracións que están por encima nosa se poñan a traballar e, creo que as conclusións que son, poñeros a traballar e que nos financien máis adecuadamente, xa non dicimos que asuman, que non creo que vayan a asumir esa competencia, non? Pero, porque entendemos que nós tamén, os concellos somos os que estamos máis cerca dos veciños e conocen máis a problemática, pero, necesitamos unha financiación, porque ao final temos que retraela dos nosos fondos que poderíamos dedicar a obras, a infraestructuras tan faltas tamén neste concello, que todavía temos gran parte do saneamento e abastecemento sen estender. Tamén dicirle ao que se lle parece que quede redactado o segundo punto, que, está a Xunta de Galicia a negociar e aprobar cos concellos a través da FEDAN nos primeiros 4 meses do ano 2020 un sistema de financiamento xusto e acorde coas condicións laborais do ano 2020 que permita aos concellos manter e mellorar o servicio de atención á dependencia e axuda no fogar e que permita tamén unha mellora nas condicións laborais das traballadoras, por ser este un traballo altamente feminizado. Traballadores tamén, pero sí, parece que quede ben, que quede así redactado. Porque tamén é importante, desde logo, mellorar as condicións laborais, xa digo de todos, pero si neste sector no que, o sector, no que na maioría son mulleres. E, pido o voto a favor e a ver se conseguimos que nos financien máis adecuadamente. Nada máis. Bueno, antes de entrar en argumentos, deciros que no os quepa duda de que SAF es un tema que nos preocupa sobremanera, como me imagino que preocupa también a vosotros. Nos preocupan las personas mayores, nos preocupan los dependientes, nos preocupan los cuidadores y cuidadoras y cómo concilian esa conciliación socio-laboral. Nos preocupan los derechos de las auxiliares, nos preocupa mucho todos sus derechos, incluidos los económicos, básicamente porque es un trabajo que consideramos que tiene muchísimo mérito y que efectivamente deberían recibir mucho más acorde con el trabajo que desempeñan. Nos preocupa que la empresa cumpla con el contrato, que la empresa cumpla con el convenio. Bueno,
Si me permites, Sí, voy a bueno. continuar. Perdón. Y bueno, pues dicen que la moción, que es una partida en la que se invierte mucho dinero, efectivamente, se invierte mucho dinero porque es un servicio universal que desafortunadamente no está dotado al 100% como pasa con la seguridad social, por ejemplo. Entonces, en primer lugar, les voy a decir, ustedes manifiestan que es un servicio, es una competencia impropia. Bueno, ahí tengo que hacer una matización. En general, lo que es una competencia impropia, entre comillas, sería la de dependencia. Pero lo que son los servicios básicos, es decir, los servicios sociales, comunitarios, municipales básicos, es una competencia propia, porque la Lei de Servicios Sociales de Galicia dice: os concellos teñen a competencia e a obriga de prestar os servicios sociais comunitarios básicos e poden tamén asumir a competencia de prestar servicios sociais comunitarios específicos. Digo yo o artigo, es el artículo 60. Lo mismo está ratificado en el decreto, o sea, el reglamento de esa ley. Asumiendo los servicios sociales comunitarios básicos municipales, en todo caso, además, la gestión y seguimiento de las prestaciones también en dependencia. Le digo el artículo 6 y el 9 y el 11 de esta ley. Con lo cual, no son en sí mismos, digamos, competencias impropias. Eso ya para comenzar como introducción, para que vean que no es así como dicen. Desde que Carlos asumió la alcaldía, no ha cesado en pedir allí donde haya hecho falta mejoras en este servicio, incluido en la Xunta, un incremento en las aportaciones, precisamente, entre otras cosas, para poder ofrecer a los auxiliares pues, mejores condiciones y sí, es así. Bueno, sí. Y lo va a seguir haciendo, o sea, con independencia de lo que se vote hoy aquí, va a seguirse luchando por esa mejora y por un incremento. Lo que pasa es que ustedes ponen una moción a las puertas de unas elecciones. ¿Con qué fines? Pues fines únicamente políticos. Lo que quieren ustedes es desgastar el gobierno de Feijóo y, como comprenderán, en estos momentos nosotros no podemos ir en contra. Sí, con independencia de lo que se vote, se seguirá insistiendo en ese tema. Pero ahora les voy a añadir algo más por si quieren tomar nota. Vamos a ver. Conforme a la ley de dependencia y su reglamento también, se establece un financiamiento entre la Administración Central, estoy hablando de dependencia, entre Administración Central, Xunta, la entidad local que sea titular del servicio y los usuarios de dicho servicio. Pues bien, lo que dice la ley es que el 50% de esa financiación tiene que ser, a ver si me puedo explicar para que se me entienda, Xunta, o sea, en este caso, la comunidad autónoma y el gobierno central tienen que ser equiparables las aportaciones que hagan, al 50%. Y lo que está sucediendo actualmente es que la Xunta está aportando el 76% de la financiación y el gobierno central, que además es de su partido, lo está llevando su partido, aporta un 24% de esa financiación. Adeudando, le voy a dar cifras, adeudando a la fecha una media de 200 millones anuales a la comunidad autónoma, a la Xunta. Los 200 millones Sí. del IVA. No, perdón. No, estamos hablando de dependencia, no estamos hablando de IVA, estamos hablando de dependencia. ¿Tiene usted hechas las cuentas de lo que nos deben al Concello? Que es lo que me interesa a mí. Pues sea la Xunta ahora o sea el sí, Estado. sí, le voy a decir. Vamos a ver. Perdón, no estoy yo acostumbrada a esto todavía. Vamos a ver. Le voy a hacer unos números.
Usted nos pone de ejemplo lo que aporta la Diputación. Para empezar, o sea, no se pueden hacer comparaciones. La Diputación lo que está financiando es el servicio básico de libre concurrencia. El que tenemos que prestar, el que estamos obligados a prestar. Exactamente, vale. Bien. Que ahí tiene la competencia, o sea, quien tiene que financiar es Diputación, los concellos y los usuarios. Los que estamos obligados a prestar. Vale. Las proporciones locales. Bueno, Bien. eso por un lado. Dice, están aportando ahora mismo 12 euros, ¿no? Bien. Usted dice que quiere equipararlo. Si la Administración central, si el Gobierno del Estado aportara el 50% de lo que se está aportando, es decir, si son 9,7 lo que se está aportando en total, el Gobierno está aportando 2,32 euros y la Xunta 7,37. Si el Gobierno aportara esos 7,37 que está aportando la Xunta, estaríamos ya hablando de casi 15 euros. Estaríamos superando lo que aporta la Diputación. Entonces, además, no podemos comparar los servicios de dependencia y de libre concurrencia. Tenemos, por poner un ejemplo, en Vedra estamos hablando, pues lo están haciendo ¿no? En la moción, están hablando por un lado de por qué no se equipara a los de la Diputación. No se puede hacer comparaciones por lo siguiente. Por ejemplo, en Vedra tenemos 50 usuarios de media en dependencia. Y en cambio, por ejemplo, de libre concurrencia hay una media de 18 usuarios. No podemos hacer comparaciones de prestar, por poner un ejemplo, seguridad social para todos los chinos o para España. Por poner un ejemplo muy simple. Pero ahí está una de las diferencias que hay de las aportaciones de la Diputación o de lo que es para la dependencia. Entonces, vamos a votar en contra, lo cual no significa, he dicho, que no se vaya a estar insistiendo para que esto mejore y para que la Xunta siga presionando al Gobierno central para que aporte el dinero que tiene que aportar. Bueno, bien. Esperaba esa respuesta de que es un año electoral, ustedes lo saben porque es un año electoral y quieren desgastar a la Xunta. Ya se desgasta solo el señor Feijóo. Xa se desgasta solo. E ademais, mire, despois de todos estes números que usted me deu aquí, resulta que o Goberno do Estado non está aportando un 50%, non? Pero desde que ano? Desde o ano 2008 tamén. É que o Goberno desde o ano 2011, por exemplo, este país. Xa foi o Goberno do señor Rajoy. Esos 200 millóns que non os debe. Solamente o Goberno do señor Pedro Sánchez do PSOE. Esa deuda está adquirida nos últimos 2 anos. Ou desde cando é, quen gobernaba o Estado, solicitaronlle ustedes desde a Xunta que lle abonara ese 50% que usted di que é a obrigación do Estado. E mire, usted non leu a moción, porque se lera a moción ve que nos, no primeiro punto, veñemos a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a asumir o custo dunha competencia que lle é propia. Entón, o seu argumento de que estamos desgastando a Xunta se cae, porque tamén yo estamos pedindo que se lle pida ao Goberno do Estado, que neste momento está gobernado por unha coalición, como usted sabe, do PSOE e Podemos. Entón, ese argumento se cae pelo redondo. Entón, os que sustean, bueno, votan en contra, non queren que nos financien adecuadamente os concellos, non queren, non? Non queren ustedes. Bueno, pues nos quedamos con iso, xa está, non hai máis que falar. Solo una puntualización mínima. El 970 está desde 2013, nada más. Bueno, pues nada, que isto le preocupa de todo, pero bueno, están arropados en unas condiciones paupérrimas, teñen problemas de cualificación, cambian de empresa periódicamente, cada 2 anos, están dotadas durante anos sen profesionales completas. Bueno, sobre as mocións con fins políticos, claro, con todo cariño, pero non sei se sabe o que é un pleno. Isto non é un tipo de leones. É un pleno. É o órgano político de xestión municipal. Isto é político, efectivamente. E é xusto que se presente unha moción e listas condicións. É o que ten que ser. De acordo? É dicir,
é para o que é este órgano. Sobre o paradigma matemático dos 200 millóns anuales durante 3 semanas, xa, obvio, vale. E nada máis. Benvidos ao nacionalismo. Bueno, quiero añadir otros datos. Vamos a ver. Más. Sí. No, es que quiero añadir un dato muy breve, simplemente decirle que la Xunta aporta solamente a los concellos que son de la provincia de A Coruña, está aportando 48,6 millones de euros anuales y la Diputación está aportando 3,4 millones para la prestación del SAP básico. O sea, miren si hay diferencia. Digo para la provincia de A Coruña. Bueno, a ver, señora concelleira, vamos a ver. Cal é o presupuesto da Xunta e cal é o presupuesto da Diputación? É que me está comparando usted dúas administracións. Nos poñemos un exemplo, pero son 12 euros, que ni siquiera o que aporta a Diputación cubre o coste do servicio, que temos que asumir nós, que será unha competencia nosa, pero está mal financiada. Mire, é un exemplo solo, se quere quitamos o de que financien como mínimo como a Diputación, con tal de que voten a favor, estamos pedindo máis fondos para o noso Concello, que nos corresponde, porque non está correctamente financiado, nin pola Xunta, nin polo Goberno do Estado. Ustedes non queren, porque estamos en ano electoral e a CJ tañe caindo de todos os lados. Bueno, pois ustedes verán, é a súa responsabilidade. Van a seguir, non, siga facéndome datos que non pasa nada, cambiamos o que usted queira, cambiámoslo. Unha curiosidade, non? As horas de libre concorrencia as paga integralmente a Diputación? No, para el Concello las paga para Concello, Diputación y usuarios. Me refiero a ese dinero que paga a Xunta, claro, que está financiando moitísimas máis horas, entón é normal que pague moitísimo máis a Xunta que pague a Diputación. Pero retirámoslo, insistimos, retiramos o que paguen polo menos a Diputación, retiramos, se queren de moción. Só estamos pedindo máis fondos á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado, e que está aquí posto. Quitámoslo, se quere. Chegando como mínimo a aportación que fai a Diputación, borrámoslo. Voten ustedes a favor, que se trata dos nosos fondos. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor da moción? Votos en contra da moción? Por rechazo por 8 votos do PP e 4 votos favorables a todos os que se ganó PSOE e todos os que negan. Pasamos ao seguinte punto do día, que acordo votado. Acordo se procede sobre a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE por un servicio de pediatría en atención primaria y calidad. Informe da Comisión de Asuntos Xerais do día 27 de xaneiro sobre moción de PSDG por un servicio de pediatría en atención primaria e calidad. Dase conta a citar moción na que expone que durante o verano do 2018 a Xunta de Galicia asumiu de forma clara a decisión de concentrar o servicio de pediatría en atención primaria en torno ás vilas e a población máis poblada das comarcas da nosa provincia. Nos centros, a ausencia de pediatras cóbrese con médicos de medicina familiar, sobre todo no rural, sendo un exemplo máis da manifesta falta de compromiso do Goberno galego cara ao rural da nosa provincia. A posta en práctica dunha clara intención de concentración de poboación en vilas e cidades é irresponsabilidade como Goberno de afrontar de xeito serio e real a grave problemática, o grave problema demográfico que estamos a vivir na nosa provincia, ao igual que no conxunto de Galicia. O peor da situación é que a Xunta de Galicia non é quen de garantir que a agrupación de profesionais ou a agrupación de varios concellos dun único centro de atención pediátrica sexa unha decisión temporal, senón máis ben ao contrario. Resumindo os problemas que reconhecen o problema da ausencia de profesionais de pediatría que ten como consecuencia na perda de calidade do servicio, de aí a agrupación de pediatras no entorno a centros de saúde que funcionan como punto de referencia comarcais. No caso de Vedra, o pediatra só asiste ao centro de saúde 3 días á semana e non se cobre a súa plaza cando está de baixa ou vacacións.
Por todo iso, propónse instar ao Goberno galego a dotar de maior estabilidade posible aos profesionais da pediatría, traballadores do sistema galego de saúde, co proxecto de que non se consolide a súa precaria situación laboral, evitando así a fuga de profesionais por motivos de condicións laborais. Segundo, atrasar voluntariamente a idade de xubilación dos profesionais. Terceiro, desenvolver un plan de concentración profesional en pediatría en atención primaria, abrindo a posibilidade de incorporar o maior número posible de especialistas para obter unha solución a máis sencilla posible do problema de ausencia personal para o servicio. Cuarto, acordar co Goberno de España a agilización dos procesos de acreditación do plano de novo ingreso á formación especializada en pediatría e dotar dos recursos necesarios aos centros sanitarios para que exista a mellor cobertura posible de todo o proceso formativo. Quinto, continuar a implantación de enfermería pediátrica, xa que a pesar da creación de especialidade no ano 2005, o impacto deste novo especialista en atención á infancia en atención primaria é escasa ou nula. A Comisión dos Asuntos Xerais para a Estación de PEI fora aforamento establecido. Bueno, pois, que decir desta moción? O Servicio de Pediatría en toda a comunidade autónoma pois leva anos con unha pésima falta de previsión e agora pois se sufren as consecuencias. Hai concellos na nosa redonda que, bueno, pois xa non teñen un pediatra ni siquiera 2 días a semana en 3. Entonces isto de cando as barbas do veciño deixas cortar como estou a remollar, bueno, xa que aquí temos un sistema, bueno, un pediatra tamén, bueno, son 3 días a semana, non se cubre vacacións nin baixas, hai que desplazarse cada vez. En fin, unha aposta polo rural, en fin, creemos que temos que darlle a importancia que ten, porque non vale, o sea, ten un médico, bueno, que dicir de como está funcionando a sanidade galega desde que levan demasiados anos o señor Feijóo frente. Bueno, supoño que se non votaron en contra desta, bueno, pois, en fin, xa non espero nada máis, pero tampouco penso que teñen que explicar máis nada. Eu pido voto a favor, nada máis. Eso das mocións preventivas tamén. Como está pasando outro lado, pois acaso pasan. Bueno, ben. Primeiro vamos, ainda que a xente sabe dos problemas que hai, tamén sabemos que en Galicia, en resto de España, existe ese déficit de pediatras. Non é unha cuestión son nosa. E iso que España é un dos poucos países, tanto tamén de Europa, que aposta por esa pediatría na atención primaria. E, curiosamente, Galicia, dentro dese contexto nacional, é unha das comunidades autónomas que ten maior tasa de cobertura pediátrica chegando prácticamente ao 90%. Que significa iso? Que de 10 plazas de pediatría, 9 están cobertas realmente por pediatras. Fíjese que comunidades como Madrid, Extremadura, Valencia, Murcia, Andalucía e Canarias, esa cobertura roza o 70%. Baleares o 50% e Castela-La Mancha o 50%. Sin embargo, é certo que esa existencia de paro casi cero ou paro cero en pediatría pode representar unha dificultad. Evidentemente, presenta unha dificultad e dificulta esa cobertura de todas as ausencias deses titulares. Mire, dende a Consellería de Sanidade e dos Sergas, nos últimos anos adoptáronse distintas medidas para intentar solucionarse. Convocatorias anuais desde as ofertas públicas de emprego as que se priorizan as categorías propias do primeiro nivel existencial, tanto médico de familia, pediatra de atención primaria, especialista en enfermería familiar e comunitaria. No ano 2016 convocáronse 10 plazas de pediatría en atención primaria 9 de facultativo especialista de áreas. No 17, 4 en enfermería especialista e no 18 hai 58 plazas de pediatría en atención primaria, 27 facultativo especialista de área e 4 en enfermería especialista en atención pediátrica. Na oferta pública de emprego do 2019, 35 de pediatría de atención primaria, 6
facultativos especialistas de área e 10 enfermeros pediátricos, ou, bueno, enfermeros ou enfermeiras. Sendo a máis Galicia unha das primeira na dotación desas prazas de enfermería especialista, que isto foi un decreto do ano 2016, de feito, o decreto 81 de 2016, por o que nos serve se crea esa categoría estatuaria de enfermeiro especialista, entre as cales está a de enfermeiro ou enfermeira especialista en pediatría. A prórroga, que usted aí, que a prórroga da selección que desde o ano 2015 116 médicos de familia e 20 pediatras en atención primaria se apoyaron esa prórroga. O concurso internado está permanentemente aberto. A estabilidade, 88% da plantilla estrutural dos Sergas ten carácter estable. O 86% do personal facultativo é estable. Mais en concreto, o 96% dos médicos de familia son estables e os pediatras o 100%. E Galicia máis o maior incremento de prazas MIR acreditadas dos últimos 10 anos na especialidade de pediatría, elevando un 30% a súa capacidade docente nesta especialidade, pasando de 20 a 27. Por cada ano poderán formarse 7 pediatras máis por curso nos hospitais da rede pública galega. En fin, efectivamente hai un déficit de pediatras, pero todo que fixo a Xunta de Galicia nos últimos anos creo que moito en relación a intentar paliar ese déficit de pediatras que non é un problema só noso, é un problema de toda España. E é un problema que non só a súa solución que compete á administración autonómica, sino que usted sabe tamén que o problema central, se efectivamente, que estuvera antes, sí, que puso aí, e a mí me parece que estuvo tamén antes o gobernante do PNV central e ten culpa igual, que de eso non é a xunta que non funciona pero fíjese, mire, eu efectivamente non nego que existe un problema de pediatría no total de Galicia, efectivamente, non nego, pero, home, falamos de suburbios de Vera, como comprender, mire, e aquí todos somos pais, ou casi todos somos pais, eu tamén, falo de min, das minhas experiencias, poden coincidir ou non das súas, evidentemente, pero creo que a de moitos pais e coincides que a miña, home, eu teño a sensación, ou máis que a sensación, firme convencimento de que o servicio de pediatría en Vera funciona razonablemente ben. E leva funcionando razonablemente ben todos estes últimos anos. Usted fala que esa teoría en Vera, mire, eu conto de outra maneira. Eu vivo en Santa Cruz de Ribadeo. Para mí, eu tiña un pediatra os 5 días da semana. E fun aos dos lados, e que me costa igual ir a Vedra que ir ao Forte, que é exactamente o mesmo. E a distancia prácticamente é a mesma. Oiga, é a mesma pediatra. Oiga, ten o mesmo historial médico de vida, rapazas. Coño, é que as medicinas son exactamente igual. Para mí, en Portugal, eu tiña os 5 días da semana pediatra, si era necesario, e alguna vez tuve que facer uso de, non? Vostede sabe que encima, creo que tuvemos unha gran fortuna en que a primeira enfermeira pediátrica na Portugal de Galicia foi para aquí, para ver o Boquixo. E asegurlle, porque eu, por desgracia, teño que ir unha vez ao mes, que a miña rapaza pequena con o tema da lese, que é unha auténtica maravilla. Unha auténtica maravilla. De acordo? Entón, sinceramente, creo que en Vedra non temos un problema. Eu que lle propoño? Evidentemente, unha exposición de motivos, porque non deixa de ser unha exposición de motivos, lógicamente, como digo, este é un foro político, somos un partido político, e se soltamos de hora, se vamos a ver de leña, a ver como, porque é o que toca. Oiga, mire, non continuamos con eso, para eso. Entón, nós non podemos estar de acordo ca exposición de motivos. Cos acordos, nós propoñemos unha emenda transaccional. Esta emenda de instar a Xunta de Galicia a manter o compromiso pola estabilización do personal da sanidade pública a través das... Perdona, estou falando. A través das convocatorias de ofertas públicas de emprego, nomeadamente para as categorías de primeiro nivel existencial como pediatra de atención primaria e médico de familia, así como a seguir dotando de plazas a categoría de enfermería especialista en pediatría e a de enfermería familiar e comunitaria. E, por outro lado, instar ao Goberno de España que promova en colaboración coas comunidades autónomas todas as medidas que sexan necesarias para solicitar o déficit de especialistas do Sistema Nacional de Saúde. Non sei este que propoñemos.
se ustedes insisten nos seus puntos e tal, pues é acto que nós non vamos a aprobar. Si ustedes aceptan esta emenda transaccional, pues nos votemos a favor. Bueno, pasmada, señor alcalde. Eso de manter, como non retire ese punto, é que xa non me teñen a mal nada, porque abraiada me teñen. Que le digan as enfermeiras. Manter o compromiso pola estabilización do personal da Sanidade Pública Galega. Mire, o que fixo o Goberno da Xunta de Galicia nos últimos anos, e cada vez máis acuciante, foi, desde logo, precarizar a sanidade hasta un punto xa que empeza a ser, xa empeza a notarlo todo o mundo, todos os vecinos. Bueno, falta de facultativos, non se cubren baixas, falta de, non se piden probas, se incentiva os médicos para que non soliciten probas complementarias, en fin, un deterioro da calidade da sanidade, eso sí. O señor Feijóo, ustedes venga a colocalo como un gran xestor, como gastan os cartos que non gastan na sanidade, en educación, por exemplo, en publicitar a súa imaxe como o xestor cando é nefasto. O señor Feijóo presume de que cumple cos obxectivos de déficit cando se podía haber gastado un 0,7%, un 0,7% do seu PIB, ou chegar, el presume, non, el é só o 0,5% de déficit. Pero o que non conta é que a precarización da atención que se presta a todos os galegos e as galegas foi en picado. E tanto é así que non só afecta a súa saúde, senón que lle foi a vida, a algúns deles foi na súa vida, porque se negaron a prestar un fármaco que curaba da hepatitis C e deixábamos morrer por non gastar os cartos. E depois van de vos xestores. Entón, a mí, que agora me ven aquí a decir, bueno, é que a precarización dos postos de traballo dos médicos, contratos a médicos, por horas, por días, en fin, unha falta de estabilidade no traballo que me temedo. No tema dos pediatras, o problema é que aquí non se fixo unha previsión porque non se querían non cubrir as plazas. Bueno, a ver como vamos aguantando por aquí e por ali para non gastar os cartos e quedar de bo xesto. Entón, esses son os grandes problemas que houve pola déficit de pediatras que hai. Entón, os que me ven aquí, que manter o compromiso, non, se mantén o compromiso, desde logo nós isto non miramos para ele, porque o compromiso da Xunta de Galicia é peligrosísimo. O compromiso secretario, nós non o queremos. Entón, non vamos a apoiar esta, eso, como lle chamou usted, enmenda transaccional. Bien, mira, bueno, vou lle ler unha noticia que acabo de buscar yo, é unha noticia do Faro de Vigo, e di así: cada mes 10 facultativos gallegos se marchan ao estrangeiro, a trabajar no extranjero. E a noticia indaga, ¿no? E dice, bueno, que as condicións salariales son tan paupérrimas para os médicos que cada mes se largan de Galicia 10 médicos para o estrangeiro. É dicir, mire, volvemos outra vez ao mesmo que estaba dicindo. Ademais, xa yo aclaro, efectivamente foi falar cos dous médicos que temos, pola falta do terceiro, e iso de que axudiron voluntariamente o traballo do terceiro, vamos, algún casi non morre para risa, incluído o Xoan Amigo Antonio. Mire, levan vostedes 40 anos gobernando. O resultado é que a sanidade da educación está destrozada. Unha das conclusións as que tiñamos sobre o caso dos pediatras, e falando con Antonio, decía, o problema que hai realmente, aparte de que se largan os médicos, porque aquí viven unhas condiciones paupérrimas, é un problema que arranca do proceso de formación na universidade, de acordo? Pero es que resulta que a universidade son competencia da autonomía, é dicir, que é unha competencia autonómica. Carlos, temos un problema que si non estou falando, falen caso. No, estoy escuchando, pero... Despois de 40 anos de xestión, temos o que queremos. Estaba te escuchando. Pero estaba, mira que me estabas falando, estaba comentando como portavoz para responder. De acordo? Que conste que isto sabe son as conclusións que sacamos pasando un rato no directivo con algún médico de verdad que non é que señe azul,
que a graduación do espectro cromático é asumísimo. É unha persoa que non é do PP, que non sei se será homofóbica, pero vamos, e a conclusión é esa, é dicir, hai un problema, un déficit das plazas ofertadas na universidade que resulta que é competencia autonómica, é dicir, despois de 40 anos terán alguna culpa. Volvemos a eso. Algo de culpa terán nuestro. Algo de culpa terá todo o mundo, seguro. Seguro que todo é mellorable. O bloque non joder. Igual que Eu non quero tampouco, o bloque non 4 anos, pero mira, hasta nese aspecto entendo que 4 anos non poden ser evidente decisivos para cambiar unha historia. Fíjese hasta que punto. Mira, xa respondo os dos, non? Eu creo que é o cuestión asesinato, que ustedes me aportan a ser opinións, estamos como estamos, en fin, non vamos a modificar as posturas, vamos a pasar a votar. Entonces, votos a favor. Só unha cuestión, entonces a partir de agora, hasta que sean as eleccións autonómicas, a tónica vai ser que todo o que propoñamos nós, como estamos en período preelectoral, vai ser todo considerado tema electoral votado en contra. Non teño nin idea do que será o seguinte pleno. E o que se presente o seguinte pleno é o que fará o Partido Popular que as mocións que vostedes presenten. Non teño nin idea. De acordo, cando o presenten, cando os analicemos, cando os miremos, etc., xa veremos o que podemos e o que votamos. Mira, eu tampouco sei, pero mira, se votaron en contra de pedir fondos para o noso concello que nos corresponde, pois eu creo que vai ir por aí, sí. Bueno, como digo, nosotros damos datos, ustedes aportan puntos. Non, son datos tamén, Pasamos a votar. Votos a favor da moción. Votos en contra. Non creo que haxa dúbida. Non creo que haxa dúbida. Bueno, pois recházase por 8 votos contra o PP, 4 votos a favor do BNG e 2 do PSL. Bueno, pasamos ao noveno punto, que é que me ordena aquí. Contestación ás puntuacións das empresas anteriores. Quedaba unha cuestión pendiente, que era en relación ao balcón en Fornelos. Xa estaba no informe. Pode consultar un urbanismo cando quera, e hoxe deuse traslado ao titular catastral, pois era como que se pode consultar o expediente, o informe expediente no urbanismo. De acordo, cando quera. Aquí, Bea, es unha pregunta sobre o mal funcionamento da Policía Social. Dixo Enrique. A pregunta, creo que xa era do pleno de novembro. Sí. Veciños de San Xián trasladaron un mal funcionamento da depuradora. Consta de que vai haber unha ampliación. A pregunta se funciona mal e cal é a capacidade desa depuradora. Bueno, pois, vamos a ver, o que nos trasladan, neste caso os técnicos de Iacua, é que, bueno, pois, que estas pequenas ampliacións que están previstas, que, por certo, pois, tampouco son moitas casas as que van verter a esa depuradora, en principio non afectarían a capacidade da mesma. Eso sí, tampouco admitiría moito máis, estaríamos prácticamente no límite da súa capacidade, e que o funcionamento da depuradora é o normal, porque para iso, bueno, pois, lle realizan os mantementos e reparacións necesarias para que así sexa. E o que si é certo é que cando a rede pois leva demasiadas augas pluviais debido ben a filtracións que se poden producir en pozos, pois arquetas ou roturas nas canalizacións, ou incluso polo vertido
directo de pluviais de algunhas vivendas que non deberían ir ao que é a rede de alcantarillado, pois o funcionamento é distinto, non é o desexado, pero bueno, que estas cousas estánse correxindo. De feito, hoxe, a semana pasada concretamente, detectaron pois na zona de Laraño pois unha entrada de fluviales e pois xa non comunicaron que iban a actuar ali, pero pois despois por demais é un funcionamento normal como calquera depuradora sempre que se pagan os mantenimentos que lle suelen facer. Bueno, xa neste último pleno, a primeira que preguntaches, xa foi a resposta por escrito neses días. A segunda, tamén xa contestei en momento en relación ao proxecto de ampliación de rexamento de Medra. A terceira, que foi o proxecto que vende a Madeira en San Fins, que nos cortou, que en terceira de cantidad de retorno ao revés, o proceso de San Madeira para despois cortar. Mire, nos ali non era todos ao revés. De logo, a intención non era de aquella maneira, a intención era cumprir o soneto que a lei de prevención de incendios foi en marzo do ano pasado, e non parecía lógico que o Concello exixa aos vecinos que cumplan que a limpieza da costa nas franxas de protección das vivendas e que o Concello nas súas parcelas non o faga. Entón, nese momento, buscamos urgentemente un madeiro local que o pudera facer, que non era fácil atopado pola sobrecarga de traballo que tiña, atopámolo e, cortouse de forma rápida e inmediata a que non te pegado as vivendas. Certo, teníamos con el pendiente facer os números do valor da madeira, se ha descontado o coste da corta, están, que son, en total, ese madeiro ten que pagar ao Concello 1.995 euros, que son 50 toneladas de madeira de rolla de pino e 33 toneladas de punta de pino. Podo repetir? Sí, 50 toneladas de madeira de rolla de pino e 33 toneladas de punta de pino. Total, uns 2.995 euros. Pendientes de cosas. Sí, pendientes de cosas. Que raro, non? Cando vendimos pinos a lata, primeiro pagounos cun cheque o mesmo día, despois, e nos tens que cortar 2 anos despois. Carguero. Si ten carguero, despois nos vamos a preguntas, pode preguntar ou hablar. Bien. A cuarta pregunta, cales son os criterios para a decisión dos locais municipais para entes particulares, quanto existirán os vecinos para a celebración de evento, eso non é construcción. Ata agora eran as asociacións que utilizaban os locais as que viñan gestionando as actividades. Eso xa ven de casos anteriores do noso goberno, sempre e cando non coincidise con actividades organizadas polo Concello. Dado que xurdiron varias solicitudes dirixidas ao Concello, decidiuse a partir deste ano que se van a utilizar para eventos, en principio sobre as casas de cultura de San Miguel, Trobe e San Xián, non en cada zona do municipio, e determinouse que o señor secretario a asesoría xurídica do Concello un procedimento para aplicar con todas as persoas solicitantes e que non haxa ningún tipo de malentendido que se pode dar ou se poden producir agravios, xa que dende este grupo de goberno entendemos que todos os vecinos e veciñas teñen os mesmos dereitos. Bueno, a quinta pregunta, que era en relación ao BVA, xa contestei naquele momento tamén. A sexta, cal é o importe total que se de dotación polos préstamos diferenciais e cal é o comenzar a pagar. Son datos aquí de tesorería. A débeda efectiva que a 31 de 12 de 2019 ao Concello de Vedra, coa Deputación de Coruña, é a seguinte, o sea, está aquí ven o PAI 2015, 2016, 2017, 2018, digamos que o propio a día de hoxe, iso suma 719.756,10 euros. É certo que aquí están pendentes o PAI de 2019 e 2020, que con eses dos pais pues, son cada 1 millón de euros. Bueno, como vostedes tamén saben, a intención da Deputación é que aos concellos, a todos os concellos, non teñan que devolver iso. Esa foi a intención desde o primeiro momento, tanto o goberno do PP como o goberno
momento só hai, non? Me consta que sigue sendo esa a intención, mentre están buscando esa solución, van aprobando sucesivas prórrogas da carta de enforcemento. A séptima, en relación ao transporte público, cando vai entrar en vigor as novas condicións do transporte público? Xa respondi naquela, pero vai a novedade. Salieron esta semana, salió a licitación Sí, eso. que estamos analizando o tema, porque incluso creo que en alguna das alegacións que facíamos ao final, creo que incluso algunhas estimaron, estamos comprobando as teorías. A octava en robo, a novena, onde solicitabas que se analice etiquete as augas das fontes, son públicas ou non, creo que é unha boa idea, temos que facelo. E a décima, que falamos outro día, o curso de funcionamento da sede electrónica, o xeral do Concello leva un retraso considerable algúns cuestións, etc. Bueno, sabes que fomos os primeiros da provincia da Coruña en relación con a Deputación en empezar con este tema, sempre máis nos tuveron en consideración. A mí que se me diga que para utilizar notifica.gal os concelláis temos que ter a firma digital e podemos saber o notifica.gal. Manda máis un tema. A mí me resulta máis complexo, para Juan, para José, está máis fácil. Eu creo que o que se impón é que fagamos unha xuntanza de traballo, unha reunión, ver exactamente como implantar todo isto e que funcione correctamente e que se resulte. Non sei por qué, a ver se nas outras oportunidades falamos tamén deste tema. Despois de FOU, tiña para mí, última pregunta para o secretario, que era se un político unha delegación parcial por realizar traballos que non se sabe de xestión municipal. Contesto. Certamente non é un caso, digamos, moi corrente, pero eu non encontrei ninguna incompatibilidade, ninguna. Por outra parte, logo, a hora de verter eso na realidade, que se de acta na Seguridade Social, porque a Seguridade Social encontrouse un epígrafe donde dá de acta e todo está funcionando correctamente. Bien, e Yolanda, e paso a Enrique tamén, a segunda, unha pregunta para o tema da moción, o problema este da potencia eléctrica executada de San Miguel de Fama. Bueno, pois, este xa che contestei antes do pleno, porque xa non anda certas preguntas, que era que chego a contestar. Bueno, o que se fixo foi solicitar un aumento de potencia para a Casa Cultural e para que non haxa este problema de que enchufen varios radiadores e salte o limitador. Bueno, pois pasamos ao 10º punto, que é robos e preguntas. Vale. A ver, a primeira xa que falábamos agora das pluviais que encontraron que non se deben de accionar rede. De feito, eu creo que están contempladas sancións, non? Creo que robamos, isto vai a ser un robo, cando xogamos mezclar todos un pouco, robo de preguntas, pero bueno, deixar os vecinos, os boletín municipal e advertilos de que non se deben utilizar, vertir as augas a canalización do saneamento, para preservar o bo funcionamento da depuradora. Os documentos son mellor, me consta que nin usar. Entón, sería bo, pois, sacar unha nota no boletín, de vez en cando, ou cando se prevexa unha obra de ampliación. Con respecto ao que me falaba da casa, dos criterios que se estuveron
seguindo hasta a toda agora a cesión dos locais municipais, que din vostedes que di o señor Costa Carneiro que eran as asociacións as que xestionaban actividades, evidentemente as asociacións xestionaban actividades referentes á asociación. Outra cousa que xeran xestións para determinadas persoas a facer ali eventos particulares, porque se estaba facendo. Esa era a maneira que tiñan ustedes de xestionar estes locales, delegar nas asociacións. Bueno, en fin, alégrome de que, polo menos, teñan non espero a que os demais lle digamos como ten que funcionar isto. Porque son locales municipales, estuveron ustedes facendo a vista gorda, bueno, eso sí, os seus amigos, con moita máis facilidade, que se non o son, arbitrariamente. Porque non entendemos por que houve unha familia que se deron largas e largas e largas cando era un evento como outros que se ten realizado ali. Queremos saber se van a asegurar eses, se vamos a ter un seguro de responsabilidade civil, porque é o que toca. Chega a suceder algo a toda hora e veremos quen iba a pagar ca responsabilidade, se a asociación ou o Concello, porque é un local municipal e que non ten que gestionar, desde logo, é o Concello. Quería, señor alcalde, preguntarlle, porque, bueno, a verdade que se comentou outro día no pleno, e non sei, non o consultei, pero así o aclaramos aquí, e quede claro todo o mundo. Isto do PAI, fala vostede que, eu creo que é algo que se puxo en marcha desde que o goberno da Diputación, o PSOE e BNG. O PP non xestionou este tipo de plan. Que me chamaba? Pai, empezou. E non nos adherimos a ele. Como? O pai é dos préstamos? Sí, os préstamos estes que se aplazan. Estes sí, o préstamo. Non me fora investir. Sí, pero desde 2015, porque puxo en marcha a Diputación gobernada polo PSOE. No, o PP. O crecimiento era... Non, 2015. Que despois do 2015 era o PP. E nese ano non nos adherimos. Sí. Eu creo que non. No, pero era... Bueno, aclararei, olvidemos esta pregunta. Quero volver a insistir para saber que sabemos da liña de datos do Concello. Xa trouxemos aquí unha pregunta no seu momento, dixemos ustedes que estaban pendientes da Axencia Galega de... Como se chama? Si, non queremos seguir máis. Estamos ahora a salir dunha reunión xa con a operadora, como está, para intentar que nos agencen a conexión. Pero iso non é unha responsabilidade da Xunta, non é unha liña que contrata a Xunta. Non, eu creo que non. O Concello contrata a voz, pero os... No, pero en calquer caso, que ten que extender as liñas de fibras a vostede e operador universal, neste caso, Movistar. Con todo o que nos está facendo, queremos que vamos a norte máis rápido que lo que pensamos. Sí, Movistar, sí. Para tener, sí. Estamos seguimos, estamos probablemente solución máis rápido que ustedes. Máis rápido, isto xa... Xa tiña que, en fin, que estar feito. E máis, creo que vai haber, bueno, creo que son boas noticias, porque según nos trasladan, dentro 20 ou 21 vai haber unha gran extensión da rede fibra por un gran número de redes. Bueno, gran número non. Eso vai por núcleos e vai dependendo dos fondos que destinen outras administracións para levar a fibra en fin, alguna se tiña que estar extendida e todavía non está, pero bueno, sí, chegará, irá chegando este Concello. Pero bueno, non en todos os núcleos irá o caso de Leche. Queríamos solicitar a reparación ali no Parque Infantil, en San Fins, pois hai un dos valencians que ten, está amarrado ao chan con uns tornillos, está medio suelto. Supoñemos que, bueno, é un sitio moi sensible, hai que, sabemos dese en concreto, pero que se revisen todos, porque como xa un accidente, pois, en fin.
Tamén facer unha corrección porque vemos que na última xunta de goberno hai unha resolución da alcaldía que pon que denegándome a min copias de facturas. Eu non pedín copias de facturas. Eu pedín unha relación de facturas que se iban a pagar cos cartos do Postplus, que foi o que se me denegou. Eu non pedín copias de facturas. Ser ustedes un pouco máis rigurosos, porque, vamos, tampouco me interesa. En fin, iba o que iba. E me denegaron. Me echaron un pedido escrito, ao final, pois, se me denegou. Xa non vou entrar nisso. Tamén vemos que hai unha factura por importe de 11.979 euros a Vilar Piñeiro SL Escultura de Camelia Xacobea de 2 metros de altura construída en bronce e serpentina con jade. Que é Cándido Pazos, non? O que fixo esta escultura, non? Bueno, iba a chamar señor, pero a verdade é que non me sabe. Resulta que a mí non me sabe que é un personaje. Ese personaje que na plena campaña electoral subiu ali ao palco que era visto por o de Trobe, pois a facerlle un meeting aquí o señor alcalde. Bueno, sin vergonza ninguna, había aspirantes a concelleiros, bueno, todos estábamos ali, sin vergonza ninguna, nos cortou un pelo, e agora vemos que isto, sabes que, é unha suxerencia, creemos que estes cartos tiñellos que pagar o PP, en todo caso, nos cargan entonces, o Concello, o pago por un servicio prestado, o PP é máis completamente a súa persona, que creemos que ademais deberían salir do seu bolsillo. Entón, a pregunta, para que incluyan, espero que a argumentación tamén se incluya na acta, este o pago polo meeting que dou o personaje na festa de Trono en favor da súa persona, señor alcalde. Sí, e tamén vemos outra factura por importe de 1.270 euros a Castro Fernández Adolfo por atención Centro Sociocultural 29 e 30 de novembro, 2, 3, 4, 5, 7 e 9 de decembro de 2019. O sea, por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 días de traballo, 1.270 euros. Quería que nos explicara en concepto de que, bueno, aparte de que queremos ver a factura, pero queremos que se explique no pleno. A factura viene hoxe simplemente por prestación de servicios. 1.270 euros, bueno, vamos a aclarar, bueno, a ver, que os sueldos sepan aquí que ven, non? E tamén incidir sobre o tema da contratación dunha dedicación exclusiva parcial. Se o Concello necesita un operario, entendemos que se debe contratar a un operario. Non é a función dun concelleiro facer de operario. Entonces, quería que nos dixera se vostede considera que é oportuno contratar de concelleiro, de operario a un concelleiro. E nada máis. Bueno, vou seguir a liña de Beatriz, vou seguir facendo alguna pregunta. Bueno, nos últimos meses vimos de observar algunhas irregularidades na transparencia das xuntas de goberno local de cara á veciñanza. As xuntas de goberno, as que ao final farei referencia, non son copias idénticas ás facilitadas vía correo electrónico aos concelleiros municipais, que as que se colgan na web carecen da relación de facturas aprobadas. Tendo en conta que isto sucede, alo menos nas 4 últimas, dannos a entender de que non se trata dun erro humán, senón de algo intencionado. Falamos das xuntas de goberno do 24 de setembro, do 10 de outubro, do 12 de novembro e do 19 de decembro, que é a última que está colgada. Preguntamos cal é o motivo polo cal se lle oculta información aos veciños. Hai facturas que non queren que se fagan públicas? Por favor, asuma a culpa e non lle bote a culpa a un erro dos empregados municipais que estes xa teñen máis antigüedade no cargo que vostede.
Oye, unha aclaración. Sí, Pero ti, antes pasando do agora, ti veres as facturas. sí, a relación de facturas. Non sei por que ocultamos as facturas da veciñanza, si a posición de as facturas. Pero por que non están coladas na web? Non sei exactamente, porque vamos a ver, miraremos a ver como comentar. Nos pasásemos un borrador, no se nos pasa a acta definitiva, pasásemos un borrador. Pero pasa a relación de facturas, non? Sí. Vamos a ver. Chámase borrador porque mentre non se aproba na seguinte sesión, é borrador igual aos plenos. Os plenos, cando chegan aos concelleiros, é un borrador. O pleno, a acta definitiva, cando se aproba. Entonces, non é que despois ese borrador tal, salvo que se chega á Xunta de Goberno, que se detecte, como se detecta de vez en cando, un pleno, un erro. Pero non é que sexa un borrador que está cambiando, non. Esa é a acta. Outra cousa é que é un borrador, porque cando chega a seguinte comisión de Xunta de Goberno, apróbase. Entón, aí é acta definitiva. É un borrador, porque se pode modificar, se non se chamaría borrador, como se pode modificar despois, é un borrador. Aquí en Castañares. Bueno, señor Fous, se usted o di, que sexa así. De todas formas, non te preocupes que mañana vivo e pregunto, porque é o que non ten ningún sentido. Se tuviéramos alguna intención, non ten sentido que lle pase a relación de facturas a oposición. Non sei se me explico. Hai moitas cousas que non ten sentido e pasan neste concello. Bueno, sigo. Por outra banda, tamén me gustaría dicir que os concelleiros da oposición non recibimos no noso correo electrónico o borrador da Xunta de Goberno local do 24 de setembro do 2019. Dita Xunta de Goberno foi colgada na web e non comunicada aos concelleiros. E onde podemos ver que tampouco hai relación de facturas nesa de 2019. Ainda que sí hai un parágrafo que imagino pretendía, non sei, igual non vísemos. Dase conta da relación de facturas número F/2019/5, que ascenden a unha cantidade total de 106.000 euros. Pedimos ver esa relación de facturas que nós non vimos. Temos aí 100.000 euros perdidos que non nos enseñan onde foron. Despois pasamos a outro tema que vimos de observar que no Concello de Vedras se seguen a pagar os servizos de taxi para o centro de saúde. Gustaríanos saber a tal respecto que criterios hai de selección de usuarios, o número de persoas usuarias ao longo do pasado ano, as parroquias a onde pertencen os veciños e veciñas usuarias de tal servicio, e esperamos que este servicio se ofrezca de maneira clara e transparente a todos os veciños do Concello, e non sexa o domicilio un motivo de discriminación ou exclusión. Outro tema, como outro día vi que o alcalde lle gustaba rebuscar información nas antigas actas dos plenos como o compañeiro Ramón, e seguindo o seu exemplo, e tendo en conta que na política local se é veterano vostede, atopei certas preguntas feitas por usted, por don Carlos, cando era membro da oposición. Por exemplo, en outubro de 2017, de 2007, en outubro de 2007, pregunta: que pasos se deron dende o Concello ata o día de hoxe para a instalación dun ascensor na Casa da Cultura de Santa Cruz? En maio de 2008, que xestións se están a facer dende o Concello para a instalación do ascensor na Casa da Cultura de Santa Cruz? En setembro de 2009, en que situación está a instalación dun ascensor na Casa da Cultura de Santa Cruz? Vemos que, co paso do tempo, os rogos do actual alcalde foron escoitados e plasmados no ascensor que tanto ansiaba para dito local. Pero, desculpe, que non sei a data concreta, pero podo asegurar que polo menos leva 6 anos sin funcionar. Sen amañarse e, polo tanto, sen ese uso do ascensor que tan importante era para vostede cando era membro da oposición. Pregúntome, e pregúntolle a vostede, se a accesibilidade aos locais municipais lle importa solo para gañar votos ou se de verdade lle importan os seus veciños. E rogolle, por favor, amañe dunha vez
dito ascensor e cumpla as súas promesas e a normativa legal de accesibilidade. E con respecto ao 26 de xullo de 2018, a miña aquí compañeira Beatriz preguntaba no pleno: a punto de cumprir un ano da adxudicación, a nova empresa do XAF quere saber se teñen comunicación con eles, como se está a prestar o servicio e se hai reclamacións das persoas usuarias e dos traballadores. En setembro dese mesmo ano, a resposta que ofrece vostede di que se houve algunha reclamación de usuarios de xeito oficial e das traballadoras de xeito extraoficial e tiveron varias reunións coa empresa para ir a resolver as ditas situacións formuladas. O pasado 15 de novembro, eu mesma solicitei ser coñecedora das reclamacións efectuadas ao XAF desde 2008 ata ese momento. De 2018 hasta este momento. O que se me comunica que tiveron 6 meses e que estas foron solventadas de forma inmediata e satisfactoria. Ditas reclamacións, que, por certo, non me deixaron ver amparadas na protección de datos e olvidándose do sigilo propio que ten un concelleiro, versan sobre os seguintes temas: excesivos cambios de auxiliar, incumprimento por parte das auxiliares dos horarios e tarefas pactados no proxecto de intervención, e o descontrol da coordinación efectuada pola empresa. No mesmo escrito, onde se me nega a posibilidade de ver estas reclamacións, escrito asinado polo secretario municipal, exponse e cito textualmente: concretamente, en relación co servicio de axuda no fogar, é salientable que a estabilización da figura da coordinadora por parte da empresa redundou na millora do servicio. En 2018 e en 2019, o PSDG-PSOE de Berga estivo preguntando o estado de funcionamiento do XAF e sempre foi, en resumo, basicamente, tivo queixas, pero xa vai indo millor. No mes de xaneiro do presente ano, tivemos coñecemento a través da Xunta de Goberno Local do expediente sancionador á empresa xestora do servicio, Atendo Calidade SL. No día de hoxe, puiden ver a reclamación efectuada polo Concello e quería salientar un par de puntos. A empresa Atendo Calidade SL é a adxudicataria do servicio desde o 29 de agosto de 2017. Por lo que as incidencias ás que se fai referencia na reclamación en relación á falta de persoal nos meses de abril a xullo de 2017 e os proxectos de intervención de usuarios reclamados nos mesmos meses, teñan a ben reclamarlos, por favor, a Sevital, que era a empresa adxudicataria nos meses que vostede marcan ditas incidencias. En setembro de 2019, 2 meses antes de que se lle preguntase polo servicio e nos dixera que funcionaba ben, estase a facer un novo requerimento onde o Concello é consciente das deficiencias do servicio, tanto os usuarios como os traballadores. Están obstaculizando, ocultando e negando información que obra no vosso poder os membros da oposición de maneira consciente. E impónselle nesta reclamación unha sanción de 71.000 euros. Consultada a representación sindical de dita empresa, nos comentan que, salvo incidencias puntuales, actualmente é a empresa na que mellor están, de todas as concesionarias que pasaron. Cal é o motivo de dita reclamación? Queremos saber. Por que se fai agora e non antes, cando vense arrastrando os problemas desde fai máis de 2 anos, agora que xa vai 2/3 do contrato xa consumidos? Queremos ver o informe das conclusións sacadas das enquisas hoxe realizadas ás traballadoras, sin datos persoais, por suposto, dado que foron anónimas. Queremos saber o resultado desas enquisas, por favor. Por que, agora que funciona ben, e non cando a oposición se queixou tomaron medidas? Pensa renovarlle a concesión o ano de prórroga que vence en agosto ou vai facer un novo concurso? Pensa seguir negando información relevante para control da acción do goberno? Gustaríame saber se quen vai querer xestionar o XAF. Cree que vai ser fácil, despois desta reclamación, que unha empresa quere xestionar o XAF de Berga? Nada máis. Podo puntualizar unha, bueno, a cuestión estas das preguntas preguntaronlle a todas as delegadas sindicais, a todas, as 3.
Sí, están todas de acordo, porque a min constame que hai xente que non está tan convencida das melloras. Tamén creo que as melloras levan pouco tempo. Pero, a ver, perdona, Yolanda, mira, Sí. eu turno de Ramos. Sí, perdón, no, sí, bueno, era... debate. Sí, bueno, eu creo que, bueno, solo dicir que o debate do SAF creo que é un debate moi interesante. En fin, as preguntas que hacer. ¿Otras preguntas? Sí. Bueno, solicitolle que procesa ao secretario o epígrafe da Seguridade Social, porque supoño que non será igual que o resto. E además hai unha cuestión que parece de suma importancia. Perdón, esta solicitud hai que facer ao señor alcalde. Señora alcalde, queremos saber sí, teño a curiosidade esta manzana de saber que é o epígrafe da Seguridade Social que mencionaba antes o noso secretario. E unha pregunta, non sei a quen, ao secretario, creo que o secretario está. Gostaria de saber se unha persoa que traballa para o Concello de maneira continuada durante 4 anos no mesmo posto de traballo, un posto de traballo obviamente que non está por epígrafe que debería levar unha dedicación política, senón que se entende que será un epígrafe fabril ou algo así, non sei exactamente. Si non crea algún tipo de dereito laboral, por exemplo, os que estaban contratados nas consellerías durante 3 anos a través de alguna beca europea, terminaron baixo sentencia judicial sendo traballadores laborales da administración. Pero, bueno, xa sería de traca, vamos, sería traca, vamos. Sobre o tema da fibra, bueno, gostaria de saber, me imagino que responde a un tema, a unha cuestión técnica, pero, bueno, sorpréndeme que o nodo este en Santa Cruz, que está xusto no extremo do Concello. É unha cuestión técnica. Me gustaría que o señor alcalde me responda e que consulte o ese plan. E, bueno, tamén gustaría saber como vamos facer coas casas filiadas, como vamos facer para o reparto da fibra terminen por chegar a todas as edificacións de populación non dispersa que temos. Nada máis. Sí, nada, que non sei se escoitei ben que para eventos particulares só hai 3 casas, a de San Miguel, a de Trove e a de San Xián. Non, vale. Entonces, a xente que é de Ponteulla, tal, porque a mí non me parece que sean 3 casas que estean en 3 extremos, porque Ponteulla, Santa Cruz, San Mamés, teñen moitísima poboación e non teñen ninguna casa preto realmente. Despois, bueno, falando do tema do transporte, a mí chegoume súplicas de persoas que, por favor, e agora, xa que se vai facer a licitación, que se poñan todas as nas presiñas os horarios dos transportes actualizados para que a xente sepa que hora ten os buses. Vale, sí, por eso, agora, cando comecen as novas líneas, que se fagan xa, que se vai actualizando, porque seguro que hai cambios. A idea é que, se todo vai ben, que para o curso, para setembro, este en funcionamento. Vamos a ver se dá tempo. Solicito un informe de garantía estructural no edificio da Casa Cultural de Santa Cruz. Vale, é dicir, se poden, eu creo que hai ese edificio ten algún problema. Entón, xa falan do ascensor, se teñen que facer polo ben de todos un informe de garantía estructural que analice as patologías que ten o edificio. Non é unha cuestión política, é unha cuestión de sensibilidade. Vale. Sí. Vamos a ver. Bueno, pois, damos por finalizado o pleno de hoxe. Moitas gracias e boas noites a todos.